Citámonos cun grupo de nais pouco despois das 10 da mañá no colexio de Rubiáns. Noutros centros a xornada lectiva xa iría encamiñada, pero neste o día acaba de comezar. Aquí entran ás 10 menos 10 da mañá, un horario, denuncian as familias, que carece de toda lógica. A efectos conciliación é un desastre, pero o máis importante é o tema da comida dos nenos, que teñen escasos 15 minutos para comer, porque entre que baixan, se lavan as mans, se sentan e lle sirven a comida, non hai tempo. Porque as clases rematan ás 3 menos 10 e o bus escolar sai daqui ás 3:30. Lamentan que os horarios lectivos estean adaptados ao autobús e non ao revés. De toda a vida de Dios, o que paga exige. Aquí invírtense as cousas. Aquí manda a empresa de autobús. As familias están fartas deste tema porque levan a voltas con este asunto 17 anos. Creen que agora é o momento de solucionalo, tendo en conta que en breve vai expirar a concesión da actual empresa de transportes. Poñendo un autobús a maiores, solucionase. Aquí estes señores da Xunta dixeron que incrementaban a partida presupuestaria. Estamos falando de 95 millóns de euros para 9 meses de curso. É calderillo que lle supón poñer un autobús a maiores e que posiblemente solucionarían problemas de outro centro máis, como é o IES Carril. Pero, segundo denuncian, atopáronse cun novo atranco. A Xunta non lles fai caso e nin tan sequera lograron pechar unha reunión para expoñer a súa situación. Pasábanse a pelota, que si educación, que si mobilidade, que si mobilidade, que si... E nada, entonces como estaban pasando esa pelota, que les din que non, se pasan a pelota, nos fixemos unha solicitud directamente con Rueda, pero nin Rueda, non hai maneira. E a espera de conseguir esa xuntanza con alguén da Xunta, puxeron en marcha unha nova campaña. Desta volta contan co apoio de Zona Aberta, que repartiu entre os seus establecementos cartéis como este para visibilizar o seu problema. Expresamos a noso apoio, sobre todo aos nenos, non, que teñen pouco tempo para comer, e creemos que é unha causa xusta o feito de, que lle proporcionen un autobús para eles solos para, coordinar un pouco o tema dos horarios, que para nós, a verdade, explicándonos o tema como foi o AMPA, que veu a explicarnos como pasaba, o que pasaba e a problemática que tiñan, creemos que é unha reivindicación xusta. Esta cuestión xa se tratou tamén no pleno de Vilagarcía, onde se aprobou por unanimidade unha moción presentada polo BNG e defendida pola AMPA de Rubiáns. Logo do voto favorable de todos os grupos, incluído o PP, o colectivo de nais e pais fala de falsas promesas por parte dos populares, tanto a nivel local como no Parlamento de Galicia.